A ampliación do polígono industrial dos Acibros segue á espera de que se adxudique a instalación eléctrica que dará servizo ás parcelas, así como o alumeado da urbanización. Polo de agora todo está como hai 4 meses, cando a empresa Audasa, adxudicataria das obras da urbanización, deu por rematados os traballos. As canalizacións do tendido eléctrico están feitas, pero falta o cableado, obras que polo de agora aínda non se adxudicaron. É o que lle falta para rematar. Eu sei que hai xa reservas de terreo e que a min me dixeron que, bueno, pues a finales de abril que estaría operativo o polígono e que calquer persona ou calquer empresa que decidira estar asentada no polígono de Chantada que podría estar construindo. É dicir, eu sei que fai en torno a 20 días que sí que veu por aquí unha persona que estuvo falando conmigo no Concello e que iba a ser para datas breves. Pasaron 20 días. Nestes momentos non sei dicir se está adxudicado ou non, pero en todo caso é unha obra que se vai a facer en pouquiño tempo, non? As obras deron comezo no mes de marzo do 2011. Preparáronse 120.000 metros cadrados de terreo onde se ofertarán alrededor de 65 parcelas de 1.000 metros cadrados. Unhas obras financiadas pola Deputación de Lugo a través de Suplusa, onde se investiron 2.800.000 euros. Agora falta o suministro eléctrico para que as empresas se decidan e podan instalarse no polígono industrial chantadino, onde o custe previsto por metro cadrado estímase entre 33 e 35 euros.